Na beira do mar e cunhas fermosas vistas á ría de Pontevedra, o Parque de Punta Vicaño xa loce a súa nova imaxe. O Concello de Sanxenxo acometeu neste espazo de 2 hectáreas un intenso lavado de cara. Ademais dunha repoboación de distintas especies arbóreas, creouse un estanque e varias sendas con materiais naturais. O alcalde da localidade explica que no seu regreso á alcaldía no 2017 atopou a zona moi degradada. Celebra que agora, 2 anos e medio despois, o parque amose a súa mellor imaxe. Afortunadamente, 2 anos e medio despois, pois pódese comprobar o gran cambio que dou é o lugar, 20.000 metros cuadrados que hai aquí no pulmón entre as villas de Sanxenxo e de Porto Novo, que vai ser un lugar para disfrute tanto dos máis pequenos como dos maiores, non? Hubo que facer unha inversión por parte da Consellería de Medio Ambiente de 160.000 euros e encontrámonos pois esta unha situación que é unha situación pois moi agradable, que estamos moi contentos do que se fixo aquí neste parque, nestas 2 hectáreas propiedade do Concello, non? Dende o Concello explican que a repoboación do parque levouse a cabo con varias especies, en total plantáronse 80 exemplares, o dobre din dos que tiveron que talar no seu día. Máis do doble de árboles se plantaron cos que se talaron. O que pasa é que cando se planta un árbore non ten o tamaño dos que se talaron, que eran de moitos anos, pero tamén hai que dicir que para nós é moito máis prioritaria a seguridade dos nenos que o tema dos árboles enfermos de talalos, que quede claro que non se talaron porque quixéramos talalos, non? A tala das vellas árbores de Punta Vicaño, que xerou polémica entre os veciños, levouse a cabo en base a informes técnicos que alertaban do seu estado. A actuación, que xa rematou, supuxo un investimento de 160.000 euros.